Algunha vez nos paramos a pensar como pasamos de facer obxetos un por un a man a ter estas fábricas xigantescas que producen millóns de produtos para o mundo enteiro? Pois hoxe imos facer precisamente iso, unha viaxe fascinante no tempo para explorar a evolución da industria. E ollo que é unha historia que non só cambiou a nosa forma de traballar, senón o noso planeta por completo. Pois esa gran pregunta, non si? É unha historia de enseño, de poder e, sobre todo, de transformación social. Unha historia que nos trouxo ata onde estamos hoxe, así que imos descubrir as claves. Ben, a nosa viaxe vai ser cronolóxica para non perdernos. Comezaremos no mundo do artesán, de aí saltaremos as tres grandes revolucións industriais e para rematar veremos como cada unha delas deixou a súa pegada na paisaxe que nos rodea. E aquí temos a nosa folla de ruta visual. Digamos que é a chuleta de toda esta historia. Cada columna é unha era e cada fila un aspecto clave deste cambio. Ahora o que faremos será mergullarnos en cada unha para ir construindo a imaxe completa. Empecemos polo principio, claro, no mundo anterior ás grandes fábricas. Este é o noso punto de partida, o sistema que estaba a piques de ser transformado por completo. Hai que imaginar como era aquelo, un mundo movido pola forza dos músculos, xa fosen de persoas ou de animais. O artesán non era un simple traballador, non, era o mestre de todo o proceso, dende a materia prima até a peza final. E por iso, cada obxecto era único, unha creación persoal. O mercado, pois o barrio, a vila e os obradoiros agrupábanse por oficios nos famosos gremios. En fin, un mundo a escala humana que estaba a piques de desaparecer. E entón, todo cambiou. A mediados do século XVIII, unha nova fonte de enerxía desatou a primeira gran disrupción. Puxo en marcha unha transformación que non tiña precedentes. E aquí vese o cambio máis profundo de todos. Por un lado a artesá, dona do seu oficio, da súa creación. Polo outro o obreiro, unha peza máis na engrenaxe dunha máquina. Xa non importaba o coñecemento completo do proceso, senón a execución dunha única tarefa, unha e outra vez. A conexión entre a persoa e o produto rompeuse para sempre. Este cambio non só foi social, tamén pintou o mundo dunha nova cor. Foi cando naceron as chamadas paisaxes negras. Por primeira vez na historia, a industria transformou a contorna a gran escala, enchendo o ceo de fume, con chimeneas que eran como novos e escuros símbolos do progreso. Entón, cal foi a receita desta revolución? Pois o ingrediente principal foi a máquina de vapor, alimentada por carbón. Isto permitiu unha produción masiva, todo igual, homoxéneo, sobre todo no téxtil e na siderurxia. E claro, gracias ao tren e ao barco de vapor, o mercado estoupou, pasou de ser local a ser nacional. O mundo comezaba a encoller. Pasemos agora á seguinte onda de innovación. A ver, se o vapor iniciou a revolución, a electricidade e o petróleo acelerárona a unha escala que era, pois iso, inimaginable. E esta era ten un nome clave, Fordismo. A cadea de montaxe levou a división do traballo ao seu extremo. Cada obreiro tiña unha tarefa mínima, super específica e cronometrada. O resultado, unha eficiencia brutal, produtos moitísimo máis baratos e, con iso, o nacemento da sociedade de consumo de masas. As novas enerxías, o petróleo e a electricidade deron ás fábricas unha liberdade que nunca viran. Xa non tiñan por que estar ao lado das minas de carbón, e así naceron os polígonos industriais nas aforas das cidades. Con esta nova loxística, os mercados volvéronse internacionais e apareceron industrias que definirían o século XX, o automóbil, a aviación, as comunicacións. E chegamos á nosa era. A revolución impulsada polos ordenadores, a robótica e unha interconexión global que non ten precedentes. Se o Fordismo era producir moito e todo igual, a nova lóxica é o toyotismo, producir de forma flexible e adaptada. Xa non é a fábrica a que impón o produto, non. Agora é a demanda específica do consumidor a que manda. Digamos que o poder cambiou de mans, do produtor ao cliente. E esta nova flexibilidade, xunto coa globalización, trouxe unha consecuencia estratéxica, a deslocalización. As empresas deronse conta de que podían dividir o seu proceso productivo e poñer cada fase no lugar do mundo onde fose máis rendible. Así crearon unha cadea de valor que se estende por todo o planeta.
Isto ilustra de maravilla a complexidade que temos hoxe en día. A fábrica xa non é só o lugar onde se montan as cousas. O proceso industrial hoxe vai dende a investigación e o deseño ata o marketing. E a miúdo, cada unha desas fases ocorren en lugares moi diferentes do mundo. En resumo, a nosa era industrial defínese por nuevas fontes de enerxía, unha forza laboral máis pequena pero moi cualificada que traballa man a man con robots, un mercado que é agora sí global e o dominio de sectores de alta tecnoloxía. Para concluir, fagamos un último repaso, pero a través da lente máis visible de todas. Como esta evolución transformou os espacios físicos que habitamos. Esta liña do tempo é moi reveladora, a verdade. Pasamos dos pequenos obradoiros que estaban dentro das cidades ás paisaxes negras do carbón, despois aos polígonos organizados nas periferias e, finalmente, aos modernos parques tecnolóxicos ou tecnópoles, que son centros de innovación moi lonxe do fume das chimeneas. E rematamos mirando ao futuro, cunha pregunta que queda no aire. Xa estamos a vivir a chamada cuarta revolución industrial, a da intelixencia artificial, a Internet das cousas. Despois de ver como cada era anterior transformou o noso mundo de forma tan radical, a pregunta é inevitable. Que pegada física, que nova paisaxe deixará esta revolución no noso planeta? A historia segue escribíndose.